Eu estou encantada de que o Concello de Sanxenxo optara por reformar un equipamento deportivo, non en Baltar, en Porto Novo. Eu creo que o deporte é unha gran demanda social, cada vez máis xente practica deporte, e a veciñanza, nosas veciñas e veciños teñen dereito a facelo nos espacios coa mellor calidade, coas mellores prestacións vivas donde vivas. Este proxecto ten un orzamento importante, cerca de 1.100.000 euros. A Deputación vai a aportar máis de 803.000 e o Concello de Sanxenxo cerca de 268.000. Particularmente teño que decir que coa Deputación de Pontevedra Sanxenxo estáse transformando tamén potencialmente, modernamente, sostiblemente. Por que? Porque a parte do Plan Concellos, que eu xa dixen moitas veces, moitas veces que aplaudín esa decisión, díxeno publicamente, volvo a dicirlo xa aquí, Sanxenxo pois ten outros convenios que está firmando coa Deputación de Pontevedra. Estamos firmando este convenio xa, polo tanto, non temos que dicir máis que palabras de agradecimento á Deputación de Pontevedra, particularmente á súa presidenta, polo trato que creo que nos está dando. Deseando, alcalde, que poidamos ir a visitar este pabellón reformado, que vai a ser un novo pabellón, é unha reforma, pero realmente vai a ser un novo pabellón, e sobre todo, deseando que a xente o poida desfrutar, poida facer uso de un pabellón á altura do que a xente ten dereito, porque a fin de contas o que estamos facendo é que a xente poida ter dereitos e servicios.